eu tuve un cativo que iba en quinto de primaria, que tiñan que facer, cando estaba dando clases particulares, vale, na academia, que cando foi o 8M, lle puxeron algún traballo na escola para traballar o 8M, cando veo a academia me dixo, es que non sei por que non hai un día del hombre. Entón, eu pregúntome, bueno, está ben que fagas esa pregunta. Entón, as preguntas tamén poderían ser máis grandes. Por que non hai cifras de homes asesinados polas súas mulleres, unha estadística como hai para as mulleres, ou por que non existe a lei de violencia feminista? Coñecedes a moitas feministas que vayan asesinando homes pola rúa? Eu non vou dar ideas, Coñecedes moitos casos de maridos asesinados polas súas mulleres? Eu sí, porque me encanta o true crime, entonces sei que hai mulleres que matan os seus maridos. Pero esas mulleres que matan os seus maridos, que tedes que buscalas, unha prospección arqueolóxica casi, teñen un nome propio. Chamámolas sempre viúvas negras. Pero eu pregúntome, se hai moitísimos máis homes que matan as mulleres do que mulleres que matan a homes, por que non existe a categoría de viúdos negros?